Que asco! Non digas que asco, nin asqueroso, porque asco e asqueroso son castelanismos. En galego non se pode dicir iso. Tes que dicir que noxo, e de noxo ven noxento. A pronuncia máis habitual é con E pechado. Noxento, pero a mí sáleme aberto. Para. Que sí que existe asco en galego. Un asco é unha célula con forma de saco propia dos ascomicetos. Claro. Así que se ves unha célula dese tipo no microscopio, podes dicir que asco. Pero se lle tes noxo, tes que dicir que noxo de asco. E outra cousa. De noxo ven tamén anoxar, que equivale a sentir noxo, aborrecer, repugnar. Anóxame a túa actitude é o mesmo que dame noxo a túa actitude. Empachou e agora anoxa a comida. Ou sexa, que lle dá noxo a comida. Apuntamento lusófono. En portugués dice noxo, pero tamén se admite o castelanismo asco, asqueroso e mesmo ascoroso. Dígocho eu.